A Xunta anuncia máis construción de vivenda pública en Pontevedra. O Goberno autonómico puxo o foco nunha parcela da Avenida de Uruguai, da que a Administración galega e o Ministerio de Transportes son cotitulares. Actualmente acolle o parque de maquinaria da Axencia Galega de Infraestructuras. Esta parcela, segundo o planeamiento municipal, que sabedes que data do ano 89, é para residencial colectivo, é dicir, é para construir vivendas. Por iso levamos xa preto dun ano contactando co Estado dunha maneira informal, extraoficial, contactando con eles para segregar estas dúas parcelas, Xunta de Galicia e Estado. Aproximadamente a titularidade da Xunta é do 75% e un 25% é titularidade do Estado. Segundo Martínez Allegue, xa se realizou o levantamento topográfico e se segregarían tres parcelas. A da Xunta do Estado é unha que se cedería ao Concello de Pontevedra. Temos xa feito o levantamento topográfico, temos xa feito o informe de parcelación, de segregación. Se segregarían tres parcelas, a que é titularidade do Estado, a que é titularidade da Xunta de Galicia e a que se cedería ao Concello, toda vez que temos que retranquear para os viales correspondentes para facer a alineación con respecto á edificación que está establecida no planeamento. Hoxe mesmo temos xa remitido ese topográfico, ese informe de parcelación á demarcación de carreteras en Galicia, remitiremos ao Estado tamén porque contamos con que sexa unha realidade o antes posible. Os plans iniciais da Xunta contemplan a construción de como mínimo 63 novas vivendas de promoción pública. E con nos, por nosa parte, solicitamos o 100% da parcela, toda vez que a parcela que teñen é máis pequena. En principio deixeron que non, pero seguimos coas negociacións correspondentes. Eu coido, penso que se o sentido común opera será cedida toda a parcela. Incrementaríanse, sí. Unhas 15 ou 20 vivendas aproximadamente. Hai que ter en conta que aquí respetamos a normativa establecida, a ordenanza establecida, que é baixo máis 4 solamente, toda vez que temos Santa María. Quero dicir, non igualaríamos a edificación que temos colindante, senón simplemente baixo máis 4. A segunda parada da conselleira hoxe na cidade foi o barrio de Valdecorvos. Aí iniciáronse as obras da que será a primeira promoción de vivenda pública executada na comunidade por Vipugal, a Sociedade de Vivenda Pública de Galicia. 56 futuros fogares, unha inversión de preto de 10 millóns de euros, que moi ben acaba de explicar o director de obra e o proxectista, eficientes enerxéticamente, ademais cunha peculiaridade que tamén me gusta, que permite a utilización de técnicas industrializadas que sabedes que estamos a abogar por ese uso das técnicas industrializadas porque son medioambientalmente máis sostibles, palían problemas como a falta de mano de obra, supoñen unha axilidade na execución. O prazo de execución previsto é de 18 meses, polo que estas novas vivendas serán unha realidade no 2027.